Gorros, gafas e flotadores, como se en lugar de ir ao colexio entraran nunha piscina. Coa rapazada así de equipada volveron protestar as familias do colexio Froebel en Pontevedra polo estado das instalacións. Dende fai 13 anos temos aceptada a reforma da terceira fase da cuberta do colexio porque cada vez que chove temos charcos dentro do centro. E cando falo de charcos falo non dun pequeno charquiño, cando chove e chove moito, os nenos teñen que non correr polos pasillos, os corredores están todos cheos de auga, é dicir, a situación é grave. A Consellería de Educación asegura que as obras comezarán en 2024 cun investimento de 1,1 millóns de euros e que se licitarán en febreiro ou marzo. Pero despois de máis de 10 anos agardando, as familias xa non confían nestas promesas. Así o trasladaron na reunión que onte mantiveron co delegado territorial de Educación, César Pérez Ares. Non acadamos o que nos queríamos, que era un compromiso formal e por escrito de que esa obra se iba a realizar e que data iba a ter de inicio a obra. Saímos bastante descontentos, co cal imos manter as protestas ata que non vexamos publicado no DOGA ese proxecto como proxecto real e non como proxecto en supervisión como está actualmente. Para as familias a situación actual xa sobrepasa calquera límite. Denuncian incluso que os charcos que se producen no interior das instalacións cando chove están a afectar o funcionamento normal do centro. A situación é insostible, é dicir, solo nos lembramos da situación cando chove. Mentres non chova non pasa nada, pero que en Galicia chove, ese é o problema. É que cada vez que chove temos ese problema, é dicir, xa está limitando o funcionamento dentro do centro. Os nenos non están nun entorno seguro e os pais estamos moi preocupados por esa situación, ata tal punto que fai 15 días esvararon 2 nenos, un deles levou un golpe na cabeza, é dicir, a situación insostible. Por iso están decididos a manter estas movilizacións diante do colexio Froebel cos seus particulares mércores negros.